Seguimos con Guillermo Moscoso, que é panadeiro artesán. Antes simplemente mesturamos 4 ingredientes, os 4 esenciais, que é a auga, a fariña, o lévedo e o sal. Exacto. Deixámoslo repousar 24 horas das que temos na tele. Eso é. E é o que temos isto. Exactamente, sería unha masa similar a esta que temos aquí agora mesmo. Vale? Nos fixemos menos masa, pero agora Guillermo somoulle máis. Claro, normal, claro, porque somos moitos para comer. Efectivamente. Senón non dá. Claro, e decía que esta masa valía para facer pan, en diferentes formas, pizzas, etc. Así que se parece se aprendemos un pouco como elaborar esas diferentes pezas? Perfecto, vamos a intentar simular de alguna maneira un pouquiño rápida e precoz, Vale. estas pezas que temos aquí. Vale, temos desde unha bola, un molete, unha rosca e unha barra. Entonces vamos a facer 4 tipoloxías de pan que se fan en Galicia, moi habituales en casi todas as panaderías, para que a xente poida ver como se elaboran Pues dunha veña. maneira rápida. Sí, vale? sí. Entonces, simplemente o primeiro que temos que facer, despois de ter a masa xa unha fermentación correcta, en bloque, que se chamaría isto fermentación en bloque ou nunha cubeta, vale? Imos ir dividindo. E vamos dividindo progresivamente algo semellante para ir facendo isto. Que facemos primeiro? Primeiro, unha vez que temos dividido, boleamos un pouquiño, dunha maneira suave, porque agora vámoslo formar. Si lle diramos o tempo que realmente necesita na casa, vale, pois o mellor unha hora, un par de horas, teríamos que dar un pelín máis de tensión, vale? Agora mesmo, como eu vou a facer unha recreación das formas, Vale. simplemente lle dou esta tensión. Para que non saiba que é o de dar tensión. Dar tensión é... Mira, esta masa, ves que está como aplastada, e eu simplemente dividín e fixen isto, vale? Isto xa ten máis tensión que isto. Como a rexuntala un pouco. Exactamente. Un lift. Vale. Eso chamase no argot bolear ou tender de alguna Bueno. maneira. Vale. Entonces, imos dividir varias pezas. Sempre axudados de... hai que botar fariña. para Sí, sempre algo de fariña e unha rasqueta. Esta rasqueta é unha rasqueta profesional, pero poderíamos ter unha rasqueta de Vale. plástico, que é moito máis sencillo Bueno. de conseguir. Entonces, unha vez que temos isto, boleamos, e esta imola bolear un pelín máis, porque con esta imos a empiruchar, que é esta peza de aquí, un molete. Empiruchar, que palabra máis fermosa. Un molete de Santiago. Entonces, esta imos tender. Entonces, damos a volta, quitámoslle o exceso de fariña que pode ter pola parte de abaixo, e entonces imos tender. Tender significa crear como unha bola con un pouquiño máis de tensión. Vale, para isto, pois, imos facendo estas dobleces e vedes que hai unha diferencia entre estas tres e esta. Vale, esta está máis alta, Como máis compacta, está un pouco máis ¿no? apretada, un pouco máis compacta, porque necesitamos esta tensión, porque o que queremos buscar é unha peza que teña altura. Sí, señor. Vale, entonces queda así. Pero nos podemos intentar na casa isto. Claro que sí. Con menos tempo. E menos Claro que arte que a sí. ti, pero... Claro que sí. facemos. No, Dixeches ben, intentar. No, intentar, porque ademais o que se pode facer na casa con isto podese facer un pan. Vale, e un pan, e se quixéramos facer unha pizza, por exemplo, queremos facer unha pizza. Iso Vale. interesa a mí. Sí. Vale, facemos unha peza así. Sí? Unha pizza o que temos que facer é desgasificala. Decimos un poquinho de fariña e desgasificamos. Vale? Entonces, O sea, a o que pizza vamos debería é levar un pouco máis de fariña, por aplanando. No, nós utilizamos algo de fariña entre a masa e os nosos dedos para que non se pegue. Ok. Vale, sempre vedes que hai unhas partes que son como máis pegañosas Sí, nas masas. sí. Vale, bueno, pois estas partes son as que menos temos que tocar. Vale. E temos que tocar as partes parte de arriba. que son como máis secas. Vale, unha vez que teñamos aquí, desgasificamos, Desgasificar, que basicamente é aplastar un pouco. aplastar Eu traduzo e o deixamos aquí. para a Vale. xente que estea na casa. Neste momento, despois dun ratiño, unha hora aproximadamente, poderíamos desgasificar un pouquiño máis, aplanar un pouquiño máis, é dicir, facelo como si queremos, como fan os pizzeros. Ai, Vale, eso- poderíamoslo facer así. Eso ten máis Vale, perigo, Eso poderíamoslo facer así tamén. Entonces, pondríamos aquí o máis redondo posible e aquí engadiríamos os ingredientes que nos queiramos facer. E pro forno, xa directamente. Unha vez que teñen os ingredientes encima, para o forno. Vale, Fantástico, moi isto sería unha pizza. Vale. Vale. Aquí, pois vamos a formar unha barra. Veña. Unha barra similar a esta. Pásame esa barra que tes feita xa. Esta, por exemplo. Porque Vale, isto é unha barra de verdade. Isto é pan de verdade. eso é pan de verdade. Vale, todo é pan de verdade. Podedes Pero ti ser. como notas que cando vas... claro, cando nos imos mercar pan, ti en
que observas para saber se o pan é bo? Bueno, realmente o que intento é comprar o pan. Bueno, non é que vaya a Claro. comprar Bueno, moito ti é pan, que se vas comprar pan, pero tío. o que sería recomendable é que a xente vaya a comprar o pan ás panaderías, vale? Non comprar un pan nun supermercado, nunha gasolinera ou en lugares onde non ten nada que ver con un proceso de panadería, vale? Por qué? É verdad que nun supermercado ou nalgúnha gasolinera hai panaderías que lle poden levar o pan Vale. e poden comprar, por suposto. Pero tamén vemos que hai fornos pequeniños, vale, que están cocendo continuamente. Esas baguettes, Generalmente esas baguettes pois suelen ser pans precocidos, que non o problema non é que sexan precocidos, o problema é que son ultraprocesados, vale? Cunhas fermentacións moi rápidas, E despois cunhas sintan peor, ademais, o... moi Sabemos aditivados. A codia que ten este pan, que isto é increíble, non temos un coitelo Exactamente, por aí. eso. Temos- sí, ou temos un sí, temos coitelo. coitelo, si queres. Aquí tes. Vamos cortar este pan, que se vexa. Espera, que chaparto aquí un pouco. Claro. Mira, aquí Vale, xa ten unha e vemos que ten unha amiga alveolada, Sí. que ten unha amiga de cor cremosa, que non é blanca, non pode ser deste color. Si temos migas moi blancas, significa que o proceso é moi rápido, vale? Vale. E a fariña Esa non se diferencia. termina de oxidar prácticamente nada. Entonces nos dá migas moi blancas. Entonces, canto os procesos sexan máis rápidos, peor, polo xeral, nos vai a sentar no estómago. Ok. Vale. Guillermo, eu quedo con ganas de que empiruches. Vale, en pirucho, vale, Si, mira, face formo a que barra é no segundo. basicamente facer o pirucho Vou que formar, é... vou formar a barra no Isto? segundo. Vale, isto formaríamos unha barra. Sí? Isto sería, Perfecto. bueno, é máis cantidad de masa, pero sería algo Esa é como parecido a que ten a isto. Juan, que xa está dando boa Vale. conta dela, moi ben. Vai, que este pan hai que comerlo, perdón. E despois o pirucho. O molete. O molete. Bueno, necesitaría un poquinho máis de repouso, vale? Pero o arte de empiruchar, que é moi propio de cada panadería, polo menos de Compostela, dicir, en Santiago diferenciábanse as panaderías polos piruchos dos moletes, porque en cada familia se empiruchaba dunha determinada maneira. Así? Exactamente. Entonces, na miña familia, bueno, pois empiruchábase algo parecido ao que vou facer agora mismo si estuvera a masa con un poquinho máis de repouso. Claro. Sí. Vale. Témolo en conta. Entonces, collemos como un tercio da masa e aquí facemos como unha incisión sin cortar de todo e con este dedo meto aquí, fago esta especie de pirucho. Toma. E aí quedou. Así. E despois de pasar polo forno, quedaría algo E así. despois quedaría algo similar a Que eso. despois pode quitarse así e comer, non? Eso sería, Facerse esta así. parte é a parte, generalmente era a parte dos nenos e dos maiores da casa. E dalles. Que maravilla. Mira que maravilla. Guillermo, dá gusto escoitarte e, sobre todo, dá gusto probar o pan que facedes. Notase que tedes unha tradición, esa quinta xeración, e é unha maravilla o voso traballo e escoitarte tamén. Moita graza, Guillermo. Gracias a vos.